Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe: A toupiña que quería saber quen lle fixera aquilo na cabeza. Un conto de Werner Horsbach, coas ilustracións de Wolf Elfurth. Cando un día a toupiña asomou a cabeza por entre un montón de terra para ver se xa saíra o sol, pasou aquilo. Era redondo e marrón, parecíase un chisco a un chourizo. E o peor de todo, caéralle na cabeza. Vaiche boa! Berrou a toupiña. Quen me fixo isto na cabeza? Pero era tan curta de vista que xa non puido descubrir a ninguén. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a pomba, que nese intre pasaba voando por alí. Eu, non, porque eu fago así. Contestou. E plas, unha pinga branca e húmida petou no chan, xusto á beira da toupiña, e batuxoulle a pata dereita. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle ao cabalo, que pacía no prado. E eu, non, porque eu fago así. Contestou. E plof, plof, cinco bolas grandes e gordas caeron pesadas, case enriba da toupiña. Quedou profundamente impresionada. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle á lebre. Eu, non, porque eu fago así. Contestou. E ratatatata, 15 balotes redondos asubiaron nos oídos da toupiña. Salvouse cun brinco arriscado. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a cabra, sacándoa dos seus soños. Eu, non, porque eu fago así. Contestou. E clac, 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 clac. Unha chea de cirolos cor caramelo rodaron por a erva e a toupiña case lle gustaron. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a vaca, que estaba remoendo. Eu, non, porque eu fago así. E chof! Unha masa marrón verdella derramouse pola erva, a rentes da toupiña. E esta alegrouse moito de que non fose a vaca quen llo fixera na cabeza. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle ao cocho. E eu, non, porque eu fago así. E flop! Un montonciño brando e pardo caeu no prado. A toupiña tapou o nariz. Fostes vos quen me fixestes isto na... Estivo a piques de preguntar de novo, pero a chegarse viu que só eran dúas moscas gordas e negras. Estaban comendo. Por fin, alguén que me pode axudar. Pensou a toupiña. Quen me fixo isto na cabeza? Preguntou axiña. Non te movas. Zoaron as dúas moscas e logo, despois dun anaco, dixeron: Está claro. Foi un can. Por fin a toupiña sabía quen lle fixera aquilo na cabeza. Xan Pedro, o can do carniceiro. Veloz como un raio, gabeou pola caseta de Xan Pedro e plim! Unha cagadiña negra aterrou xusto na cabeza do can. E feliz e contenta, a toupiña volveu desaparecer na terra. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.